Non todos os días un ten a oportunidade de viaxar no tempo, pero estas rapazas e rapaces do IES a Basella de Vilanova de Arousa atrevéronse a facelo cando cruzaron as portas do Arquivo Histórico Provincial. Na xenda tiñan marcado un obradoiro de escritura medieval, así que na era na que xa case non empregan nin o lápiz nin os bolígrafos, pero eso sí, escriben a velocidade da luz en calquera dispositivo digital, adentrouse na orixe da escritura. E, por suposto, había que viaxar ata Exipto para descubrir como, a partir de resinas e fibras naturais mesturadas con auga, fabricaban o seu papel, eses papiros que todavía hoxe se conservan en moitos museos do mundo, ou ata Mesopotamia, onde empregaban os xuncos para escribir. Despois chegaría o pergamiño, ese outro material que non era senón o pelexo de algún animal como o cordeiro e que empregaban moitas culturas, como a grega. Tamén eles empezaron a utilizar libretas. Ademais de aprender a teoría, tamén podían ir experimentando con todos eses materiais e con todos os seus sentidos. A actividade foi un obradoiro participativo no que tamén aprenderon como se elaboraba a tinta dos monxes da Idade Media e mesmo puideron empregar unha pluma de ave para escribir o seu propio documento, aquí, en Ourense.